a primeira mesa redonda debate da xornada, que leva por título Galiza no momento posglobal, colapso e coexistencias. Cando me encargaron facer de moderador e de presentador desta sesión, sentíme un pouco abrumado, porque, inda que o meu papel é o máis secundario dos que están aquí na mesa, dá a impresión de que tratamos un tema de tanta entidade que é prácticamente como dicer o estado do mundo, non? Cal é o estado do mundo hoxe? Desde Galiza, cales son as perspectivas do estado do mundo? Ben, na esquerda e no pensamento crítico sempre fomos especialistas en teorías ou en tentativas de teorías de longo alcance, de visión moi panorámica. En ese sentido, pois, podémonos sentir familiarizados co que nos toca. E, de feito, un dos lugares comuns das nosas conversas, non en Clara Corbella, eu penso que en xeral nos grupos de pensamento crítico, nos ambientes militantes nos últimos tempos, é aquelo que estábamos comentando casi en ton conspirativo hai 20 anos, non? Falábamos de crise do capitalismo, crise do sistema mundo, colapso ambiental, pico oil, etc., que eran casi terminoloxías esotéricas, agora ocupan as capas dos xornais de grande tiraxe, e paradoxalmente non son as forzas de esquerda as que nos preparan para un mundo novo, distópico, sino os propios dirixentes políticos do mundo occidental, non? Entón, temos con nós a dous especialistas que nos van dar cumprida información do que está a acontecer. Eu non vou entrar en ningún tipo de información empírica nin dados, porque eles traen os millores, pero sí que vou tentar acoutar o tema que nos toca para que non nos perdamos neste panorama, como dicía, tan abrumador e tan inabarcável, non? Entón, cando desde o pensamento crítico tratamos con procesos multidimensionais como estes, falamos de procesos enerxéticos, falamos de procesos xeopolíticos, de escenarios bélicos, falamos de crisis ambientais, éxodos de poboación. É moi importante dispor de xente que dosifique ben a información, que saiba mergullar nela, que saiba dosificar e estruturar, a cousa que non sempre facemos ben, nen tan sequera os leitores e leitoras de prensa de esquerdas, porque a cantidade é terrible, e sobre todo que nos den chaves conceptuais. Alba Díaz falaba na palestra anterior disto, non, de chaves conceptuais, teorías ou conceitos ferramenta que nos permitan entender o que estamos vivindo. Entón, moitas veces dicimos o debate terminolóxico non é moi importante. Na esquerda, no independentismo, somos amigos de bizantinismos, buscamos o cisma na mínima distinción, pero resulta que no que estamos hoxe, no que hoxe aquí nos convocan, en particular nesta palestra, a cuestión terminolóxica é clave, non? Eu estou desexando escoitar os compañeiros, compañeiras de mesa para que opinen e para que digan se estamos realmente ás portas dun colapso. Se é un colapso, que é exactamente un colapso? Se estamos no que é unha longa emerxencia, como utilizan outros autores falando da cuestión enerxética, que é unha longa emerxencia. Se estamos no século da grande proba, que nos digan que información empírica ou que perspectivas analíticas sustentan que efectivamente estamos diante de décadas nas que se xoga por vir da humanidade. Digamos, todos temas de enorme fondura, pero que necesitan dunha sensibilidade moi rigurosa e moi profunda para ser tratados. Por outra parte, este é un debate académico, un debate militante, pero, como dicíamos, comeza a ser un debate social, porque as conversas noutrora de especialistas son as conversas que escoitamos na parada do bus, que escoitamos no bar, que escoitamos cos compañeiros dos nosos fillos ao ir a buscarlos á escola, que acontecerá este inverno, que acontecerá nas próximas décadas, que teremos. Esta grande cuestión estáse acompañando, penso que iso todos o percibimos, inda que non o puxemos en papel, porque todo é demasiado novo e demasiado precipitado para ser teorizado. Estamos vivindo unha mudanza anímica que é social, absolutamente transversal, pero tamén é unha mudanza
anímica intraideolóxica, non? Que atinxe a dereita, atinxe a esquerda, e esa mudanza anímica, sabemos ben, en certa medida está detrás das vagas de autoritarismo e regresión e teses terroríficas e totalitarias que volven a gañar espazo en moitos lugares, non? Entón, se entendemos que a teoría política, a teoría sociolóxica é un ben social, é porque entendemos que a teoría tamén pode incidir na mentalidade da xente, pode ler a mentalidade da xente e incidir nela nun sentido positivo. Entón, se hai 20 anos os grupos críticos e combativos debatían unha e outra vez como podemos rachar ou evitar esa dinámica social que mantén a xente na frivolidade, no ocio permanente, na despreocupación política, lembrades todo aquilo, non? Bueno, quizáis hai xente moi nova que non o lembra, pero os de mediana idade para arriba lembrámoslo, non? Como facemos que a xente se mova, non se preocupa, non hai conciencia dos problemas? E agora a pregunta é outra, agora é como facemos que a xente non entre en pánico, como facemos co medo, que quizáis é un dos sentimentos máis primarios da nosa especie, como xestionamos e como facemos que dese medo, se debe existir o medo, é outro debate que podemos ter hoxe, se dese medo poden sair comportamentos emancipatorios e constructivos, non? Creo que é importante velo. Finalmente, dicer que nos traballamos dunha perspectiva nacional galega, traballemos no movimento social que traballemos ou traballemos mesmo no campo académico, formando as novas xeracións. Hai 3 valores básicos cos que nos movíamos, que considerábamos, se non parte da paisaxe, case, digamos que os consideramos parte dunha certa longa duración de varias décadas que están abaneando, non? E penso que poden aparecer no coloquio de hoxe. E un primeiro elemento é que tamén a marxe de barreiras ideolóxicas ou de diferenzas filosóficas, todo o mundo coincidía en que a Galiza era un lugar privilexiado, un auténtico verxel natural, un dos millores lugares da Europa do punto de vista ambiental e, por tanto, productivo e, por tanto, climático, e que podíamos considerarnos abenzoados, abenzoadas de habitar aquí, e os que somos independentistas de tentar edificar aquí a nosa república, non? Non somos o Sáhara, non somos Sri Lanka, non somos o interior de Australia. Bueno, a pregunta é, con todo o que ven aí, co extractivismo que non me haga Elena na presentación, pero con toda esa dinámica de fondo que hai detrás do extractivismo, que é o esgotamento dos recursos e a cuestión climática, que queda desa Galiza? Podemos teorizar a mesma Galiza que teorizábamos nos anos 90 e 80? Que será da nosa paisaxe? Que será das nosas cidades? Que será do noso rural? Que será dos nosos 1000 ríos? Vai haber 1000 ríos? Non o sabemos, pero sí que debemos colocarnos a pregunta. Por outra parte, temos un economista na mesa, desde os anos 70 o nacionalismo, bueno, mesmo desde os 30 con Bóveda, pero especialmente desde os 70, o nacionalismo foi punteiro no pensamento económico, incluso houve como unha especie de hipertrofia economicista en detrimento de outras áreas, e definimos tamén, Elena aludía a iso a primeira hora, definimos o que era unha colonia, definimos se éramos colonias, e non, iso deu lugar a debates moi apaixonados dentro do nacionalismo e independentismo, pero en todo caso non deixa de ser un debate bastante terminolóxico, neste caso sí, non no bo sentido da palabra terminolóxico, porque todos coincidíamos en dicer, se fóramos colonialistas, entre aspas, ou non colonialistas, somos a periferia do mundo opulento, non? Mesmo os que afirmábamos que isto era unha colonia, sempre dicíamos, sí, é unha colonia, non, pero non é Vietnam, non é Arxelia, é unha periferia europea. De acordo, pero a ti iso cambia porque Europa deixa de ser o centro. Entón xa non somos a periferia do centro. Que vai ser Europa? E que vamos ser os galegos e as galegas dentro desa Europa? Outra cuestión que penso que teremos que abordar. E para iso temos dous especialistas reputados. Por unha parte, a Remedios Copa, que representa a Rede de Crecemento, é graduada social e activista en varios movimentos populares, tamén columnista de opinión en Diario de Pontevedra e outros medios, e vai expoñer o punto de vista, as análises dese movimento decrecentista que supoño que todas e todos coñecemos, que na nosa
na nosa terra fundamentalmente, inda que non só como corrente de opinión, ten gañado un certo eco nos debates intelectuais da esquerda. Por outra parte, temos a Adrián Dios, que é doutor pola USC, de maneira moi oportuna no día de hoxe, especialista no sector eléctrico, é dicir, que vai falar de enerxía, vai falar do seu, profesor en Historia Económica. Remedios vai comezar esta palestra, este debate, e cando remate Adrián, pois iniciaremos o coloquio. Vale. Bos días. Agradezo en primeiro lugar a mesa invitarme a participar nesta mesa, unha mesa que aborda o posible colapso en moitos aspectos xa presente e que cando intento nomear ese término en algúns círculos, vamos, é que a xente non quere nin escoitar falar daquelo que produce desconcerto, medo e tanta dor que mellor nin tocalo e pensar noutra cousa para non angustiarse, non? Entón, hoxe tócame falarvos un pouco do decrecemento, dun cambio de paradigma inaprazable, porque no paradigma capitalista, lóxicamente, é imposible facer ese cambio. Entón, como o tempo de exposición non vai a ser moito, vou a dar unhas liñas xerais e despois, se queda tempo no coloquio, pois falamos un pouquiño máis de cada un dos temas ou do que a propia Rede para o Decrecemento de EONAVIA Galicia e o Bierzo ten en principio diseñado. Empezarei dicindovos que o decrecemento non é máis nin menos que a xestión xusta dos limitados recursos que quedan no planeta. Estamos nunha crise indiscutible que pon fin á abundancia e consumo desbocado e obriga a reducir a produción e o crecemento continuo propios do paradigma capitalista. A día de hoxe non hai economía posible fora do contexto decrecentista, tanto pola escasez de recursos nun planeta cada vez máis esgotado, como pola crise climática cuxos efectos cada vez máis graves poñen en risco a vida no planeta e, por tanto, incluso a nosa propia extinción. En canto á teoría do decrecemento, aínda que o termo decrecemento soa agora cun ímpeto apremiante, non se trata dun concepto tan recente, debido a que dende os anos 70 fálase da teoría decrecentista e diferentes institucións e organismos internacionais xa advertían da necesidade de racionalizar o crecemento e as consecuencias do crecemento incontrolado. O propio Club de Roma advertía respecto diso, e Francesco Rochen, pai da bioeconomía, puxo sobre a mesa a necesidade de reflexionar sobre o erro de centrar o modelo económico e o esforzo político no crecemento indefinido no término de como referente valoración o PIB. Actualmente, o francés Serge Latouche, licenciado en Ciencias Políticas e doutor en Filosofía, economista e detractor do actual sistema capitalista, é quen se considera líder do movimento decrecentista. Este ideólogo define o decrecemento como unha megatendencia que busca unha relación equilibrada entre os seres humanos e a natureza. A idea principal de Latouche é unha disminución controlada e progresiva da produción proposta que se opón totalmente ás aplicacións do modelo capitalista. O decrecemento cristalizou na Conferencia Internacional de 2002 en París. Nacido en Francia da confluencia entre a crítica histórica, social, económica e de desenvolvemento, a crítica á insostenibilidade do sistema económico, o decrecemento, expúxose en rexións non só en Francia, sino que tamén proliferou en Bélxica, Italia, Irlanda, Reino Unido e en Cataluña. Foron impulsores do desenvolvemento teórico do decrecemento Serge Latouche, Pierre Rabhi, François Schneider. O apoio á súa difusión prestárono institucións como o Instituto de Estudios Económicos para o Decrecemento Sostible e o incipiente Recherche de Croissance. Aínda que tanto en Francia como en Bélxica nutriuse da vertente académica,
Tamén contou co impulso de movementos de base que foron conformando unha plataforma de contestación social que deu lugar a movilizacións e denuncia dos perigros que supón a experimentación e o uso de novas tecnoloxías como os transxénicos, a energía nuclear, os agrocombustibles, as nanotecnoloxías e as chamadas tecnoloxías de seguridade. Tamén deron soporte e apoio ás teorías do decrecemento outras organizacións con reivindicación no ámbito da ecoloxía, a loita pola distribución equitativa dos recursos, o freo á obsolescencia programada e ao consumismo abusivo do usar e tirar. Porque o decrecemento é unha corrente de pensamento económico, político e social que preconiza como idea central a disminución de forma controlada e progresiva da produción. Xa nos anos 70, houbo economistas de diferentes ideoloxías que coincidían na advertencia das consecuencias da industrialización sobre o medio ambiente e as repercusións que tería o aumento continuo da produción de bens e servicios cuxo incremento no consumo de recursos naturais podería desembocar en poucos anos no esgotamento dos recursos naturais do planeta. A teoría do decrecemento ten por obxecto parar esta tendencia cuxas consecuencias reais xa estamos a experimentar agora. O decrecemento económico defende que a sustentabilidade económica é compatible coa preservación dos recursos naturais se se desmenúe o consumo de bens e enerxía, pero que ninguén pense que podemos seguir crecendo porque os recursos do planeta son limitados, moitos deles están xa prácticamente esgotados e ao ritmo ao que estamos agora xa necesitaríamos prácticamente 2 planetas para mantelo. En Galiza, xa en xuño de 2022, tiñamos consumidos máis recursos dos que nos correspondían para todo o ano. Non vai a ser posible que todas as nacións alcancen un nivel de consumo occidental, nin que nós podamos seguir mantendo o que tivemos hasta agora. Así que, gústenos ou non, é urxente e imperativo frear o desenvolvemento industrial e tecnolóxico, racionalizar o noso consumo e aprender a vivir mellor con menos. Retomando unha advertencia que xa facía Fidel Castro, é posible a extinción da raza humana se non se cambia o sistema. Concorda co que nos veñen dicindo expertos españois que preconizan a necesidade do decrecemento, entre os que citarei a Carlos Taibo, profesor de Ciencia Política na Universidade Autónoma de Madrid, que xa en 2014 publicou un libro que se titulaba Por que o decrecemento? En 2021 publicou A Iberia Baleirada, o despoboamento, o decrecemento e o colapso. Tamén Antonio Turiel, investigador científico do CSIC, que recentemente advertiu aos políticos e fixo chamadas imperiosas en prácticamente todos os medios sobre cuestións relevantes respecto ao actual esforzo para realizar unha transición ecolóxica, para conseguir a descarbonización total de España e de Europa. Tamén merece mención Xoán Doldán, Jorge Reisman, Juan Bordera ou mesmo Prada, por mencionar algúns exemplos de expertos españois que abogan polo decrecemento ante a escaseza de enerxía, a limitación do recurso no noso planeta e as súas consecuencias para a crise climática, para a economía e tamén para a nosa propia vida. Sobre o tema de escasez e a necesidade de reciclaxe, merece especial mención Alicia Valero Delgado, especialista na exergía do capital mineral da terra, está considerada unha das maiores expertas en Europa sobre os minerais críticos. A exercía trátase da porción de enerxía que pode ser transformada en traballo mecánico ou forma cuantitativa de valor termodinámico de calquera recurso material. Todos eles chaman a atención sobre a crise enerxética e a súa repercusión. Estamos ao bordo do colapso. Ante o que Vicente Escudeiro chama crise socioecolóxica, outros xa falan abertamente da crise do todo, climática, enerxética, alimentaria, do imperialismo, en definitiva, dunha crise civilizatoria. Pero antes de entrar en materia sobre as crises,
Vexamos cales son os piares do decrecemento, o chamado modelo das 8 Rs proposto por Latouche. Reevaluar, é dicir, sustituir os valores globais individualistas e consumistas por valores locais, de cooperación e humanistas. Reconceptualizar, adoptar unha nova visión do estilo e calidade de vida a través dos conceptos como a suficiencia e simplicidade voluntaria, vivir mellor con menos. Reestructurar, adaptar a produción ás relacións sociais e unha nova escala de valores, como pode ser combinar a ecoeficiencia e a simplicidade voluntaria. Relocalizar, consiste nun chamamento á autosuficiencia local para satisfacer as necesidades prioritarias, disminuindo o consumo e o transporte. Redistribuir, en canto á repartición da riqueza que aínda podemos contar. Perdón. Outro concepto é reducir, outro dos piares é reducir con respecto ao cambio da vida consumista a un estilo de vida sinxela, con adaptación a todas as implicacións que iso conleva, que logo podemos ver máis tarde que toca a todos os niveles da nosa existencia. E reutilizar, alongando o tempo de vida dos produtos. E, por último, reciclar, evitar o consumo e o malgasto, dando novos usos tamén aos materiais. Actualmente, Alicia Valero está traballando na investigación de como facer os diseños industriais de maneira que sexan máis facilmente recuperables e menos costoso do que é agora recuperar materiais críticos que xa escasean e que son fundamentais para o desenvolvemento futuro. Estes principios teránse en conta poñendo no centro o ser humano e os valores do cooperativismo, implementando unha contorna de armonía coa natureza. E devandito isto, comenzaremos pola crise enerxética, porque é a primeira que pon en xaque todo o sistema do paradigma capitalista e conecta de maneira directa co agravamento do quecemento global e a aceleración da crise climática. Mesmo por si soa xustifica e obriga ao decrecemento. Son imprescindibles unhas pinceladas sobre as enerxías fósiles, os seus riscos contaminantes, a escasez, a repercusión que todo isto ten sobre a alimentación, na subida de prezos, a falta de fertilizantes, as dificultades pola carencia e escasez de transporte, que será moito maior no futuro. O transporte supón, a súa vez, encarecemento e contaminación. Estamos consumindo en España, a nivel alimentario, por exemplo, produtos que transitan dende onde se producen a onde se consumen falan de 3.600 a 4.000 ou máis kilómetros de media do que estamos mercando nos supermercados. E todo isto haberá que irlo pensando de cara ao que o decrecemento propón como consumo racional de proximidade e con outras implicacións que remodelan completamente toda a estrutura económica capitalista. En 2005 alcanzouse o pico do petróleo barato e de alta calidade e xa se prevía a súa escasez moi notoria para 2020. O pico do uranio tuvo lugar en 2016, o do carbón en 2014. O do gas está previsto meses arriba abaixo para 2025 e o cénit de todo o conxunto de enerxías, incluídas renovables e non renovables, comenzou no 2018-2020. A partir de aí, pois, é inevitable o decrecemento económico e social e os cambios profundos a todos os niveis. En canto ás enerxías limpas, non son totalmente inocuas,
precisan de enerxías fósiles e materiais, nalgúns casos para a súa construción e funcionamento, e como moito poderíamos dispor de entre un 30 coas renovables, non teríamos máis enerxía que entre un 30 e un 40% da enerxía que actualmente estamos utilizando. As enerxías renovables, por exemplo, os eólicos calcúlase que teñen unha cuarta parte da súa vida productiva xa se consume simplemente na súa construción, elaboración e mantemento. E aunque as enerxías limpas, chamadas limpas, que non o son totalmente, as enerxías verdes, que tampouco son verdes totalmente, son as chamadas renovables, son menos contaminantes a nivel de quentamento climático que as fósiles, pero a nivel de territorio son moito máis destructivas. E iso plantexa graves problemas tamén. Si pensamos na deforestación que conlevan as zonas onde se están poñendo eólicos, onde se deixa de cultivar porque se poñen parques de placas solares, e, bueno, mesmo tamén para algunhas das enerxías alternativas, a sembra de eucaliptos e de produción que se utiliza para mantelas, realmente ten un coste para o planeta que fai dubidar moito de se son tan convenientes e, polo tanto, hai que rebaixalo o modo de consumo. Por que é necesario o decrecemento no planeta? A vista da situación actual, é obvio ou non? Pois vivimos ondas de calor asfixiantes, inundacións constantes, tifóns e furacáns devastadores como nunca, permafrost minguado cada vez máis, secas e pragas crecentes, extinción de especies en cadea. Informes do IPCC anuncian que imos cara ao inferno na Terra e, aínda así, tomarán acordos mornos nos cumes polo clima e que non teñen ningunha intención de cumprir. Regresarán aos seus países en avións, gozarán dos seus iates de luxo e ultracontaminantes, jets privados, chalés climatizados con piscina, e non tomarán medida algunha que lles afecte aos que nos gobernan, pero que teñen un verdadeiro calado para o resto. Diránnos que non utilicemos bolsas de plástico ou pajitas para beber, pero que utilicemos tamén coches eléctricos, eses que teñen un precio inalcanzable para a maioría da xente e que reciben subvencións que todos pagamos, pero que só van a poder utilizar os privilexiados. E non falan de que existe escaseza de material para as baterías que necesitan. O litio esta semana subiu o seu precio un 900% e o cobalto tamén está escaso. Consomen enerxía eléctrica custosa e a obtención do seu proceso contamina. Mentras tanto, as petroleiras continúan o seu, mentras lle resulte rendible, e co pretexto dos efectos da guerra de Ucrania volve a declarar limpas enerxías fósiles como é o gas e as centrais nucleares. Non importa se haberá uranio para nutrilas todas, as existentes máis as que pretenden montar, nin o risco que supoñen, como xa estamos a ver en caso de guerra, como a de Zaporilla, ou accidentes como de Chernóbil ou de Fukushima. Non importa tampouco que se vai facer con eses residuos nucleares e os depósitos suxeitos donde se deposita todos esos residuos que teñen os mesmos riscos que pode ter unha central. Se falamos de pegada de carbono, estamos a olvidar que os máis ricos da poboación, un 10%, contamina máis que todo o resto. Voume a saltar moitos datos porque vamos fatal de tempo, pero logo sí que no coloquio podemos ir ampliando información sobre todo isto. Solamente dicirvos que Endesa ten a porcentaxe de emisión de CO2 máis alta, con 23,2%, seguida de gas natural, Repsol, bueno,
producen efecto invernadoiro no planeta. Entón, os científicos asegúranos que pasamos ao punto que xa hemos pasado o punto de non retorno e que as consecuencias están a chegar antes do previsto. E, a pesar deso, continúas aumentando a emisión. Unha vez detida esa emisión, non revirte inmediatamente as súas consecuencias no planeta, senón que o efecto de remisión tardaría moito tempo. A ambición cegueira, o afán de poder está a levarnos a acabar aquilo que necesitamos para vivir, lévanos á autodestrucción, e aínda se preguntan por que se volven os mozos apáticos e por que aumentan os suicidios. Hoxe estamos, me parece que en torno a 12 diarios. Como non desesperarnos ante este panorama que, ademais, con falta de información, solamente prolifera o medo? Está ben claro que queren cargar as consecuencias do estrepitoso fracaso, tanto do sufrimento que están a xerar, porque non queren cambiar o sistema económico suicida, ecocida e liberticida, só están dispostos a repartir entre nós a austeridade e miseria. Entón, non queda máis remedio que ir a unha proposta decrecentista no noso territorio. No noso territorio, cando estamos falando neste contexto, pero é necesaria unha proposta decrecentista a nivel planetario. Necesitamos ese decrecemento no noso territorio porque, ademais de compartir a descripción xeral, a crise está no planeta inteiro e debemos reducir a nosa pegada de carbono, prepararnos para un colapso dificilmente evitable, procurar a autoxestión e xerar resiliencia que facilita a autonomía e desenvolvemento comunitario, fomentar o cuidado e a protección do medio, os montes, acuíferos, terras de cultivo, co fin de que a agricultura e a gandería podan garantir a soberanía alimentaria sin esquecer a produción e consumo de proximidade, que son fonte de seguridade, man de obra ocupada e cohesión social. A carencia de enerxía abundante e barata e os riscos de utilizar enerxías fósiles transformarán as formas de produción e, tendo en conta que se reducirán considerablemente os postos de traballo na industria, a forza do traballo deberá subsistir esa carencia aplicada aos sectores de produción máis vinculados á terra. Se falaba de algunhas cifras, bueno, logo podemos comentar algunhas cifras do que canta man de obra, canto esforzo requeriría facer algunhas das cousas que agora se fan utilizando as enerxías fósiles. Neste sentido, a aposta do decrecemento é a modificación da escala de valores sociais e o enfrontamento do local frente ao global, relocalizando todas as actividades humanas en biorrexións como modo de superar a globalización e a centralización allea á realidade social e ambiental dos territorios. Iso deu pé á creación da Rede para o Decrecemento e o Navia Galicia o Bierzo, un territorio con lazos culturais, idiomáticos, históricos, sociais e económicos que de sempre uniron e siguen unindo os tres territorios. Outra razón para apostar pola biorrexión son os tres territorios baseados na súa interdependencia mutua, nas zonas limítrofes á hora de recorrer as mesmas solucións que resolven os seus problemas colectivos, cando estas non están baseadas en medidas contra o trasfondo netamente enerxético fósil. Coidar o noso territorio do espolio e contaminación pola minería, substituir os eucaliptos e os piñeiros por árboles autóctonos e frotais que, ademais de frear os incendios, producen alimentos para as persoas e os animais e facilitan unha gandería sostible, limitar a proliferación imparable de parques eólicos e hortos solares e fomentar as formas de autoabastecemento enerxético local dentro de parámetros razoables son algúns dos exemplos para ter en conta na planificación económica para a nosa terra. En resumo, Galiza debería desenvolver para o futuro o que Galiza debería desenvolver para o futuro desde o punto de vista decrecentista debería ter en conta as seguintes consideracións. Organizarse para a autoxestión,
valores sociales e ecofeministas diferentes, non sei se me dá tempo a comentar moi rapidamente. Os concellos deberían ter, xunto coas parroquias e os barrios, a estrutura principal para a toma de decisións. As persoas que se presentan elixiríanse en asamblea e non terían capacidade para tomar decisións por elas mesmas. A súa función será resolver recursos a base de fortalecer os movimentos sociais e asambleas veciñais. A sociedade debería cambiar o conceito de estrutura piramidal que ten asumido e fomentar o funcionamento asambleario que xa soamente queda de xeito residual nas comunidades de monte de Mancomún. A Xunta, o Principado e a Junta negan a entidade xurídica da parroquia e valeiran da capacidade de tomar decisións sobre os bens colectivos. Pero isto de cara ao futuro non pode ser así. A todos os niveis foise privatizando o colectivo en todo o Estado. A proposta do decrecemento é traballar por introducir a nosa reflexión no debate do conxunto da sociedade e ter máis capacidade para mudar a realidade política e facer os cambios sociais, económicos e medioambientais apostando pola democracia directa, o asamblearismo e a autoxestión, e por unha emenda á totalidade ao capitalismo e á forma de vida occidental. Valorando o ecofeminismo, é imprescindible un cambio de valores para a nova sociedade poscapitalista, que require moita reflexión e produce os cambios. E no sistema capitalista o que importa é producir para o mercado, non para satisfacer as necesidades das persoas. Só ten valor o mercado é o que ten prezo. Pero non se ten en conta as externalidades. Que son as externalidades? Eso supoño que xa todos sabedes que ten que ver cos custos externos de contaminación, materias primas que non son renovables, destruir biodiversidade, contaminar sistemas, etc. Solo se debe producir o que sea necesario é imprescindible, non como están facendo agora este sistema descarado e brutal. Entre os valores para esta nova ética están recuperar a dimensión humana, reducir a nosa velocidade ao que somos capaces de facer polos nosos propios medios e cos recursos locais, pensar en termos de colectividade e abandonar o cultivo do individualismo, facernos conscientes de que somos codependentes e interdependentes, e pensar en termos do que só debemos tomar o que precisamos da natureza e deixar e conservar para as xeracións futuras. Ter contención frente ao exceso e ao estrago, sair da tiranía do mercado, traballar e producir só para satisfacer necesidades e sair da cultura de usar e tirar. Iso é imprescindible e urxente. Sair da cultura de dominación e sustituíla por outra de cooperación e igualdade real. Dende a Rede para o Decrecemento, temos unha serie de propostas decrecentistas que afectan ao medio ambiente, a saúde, a enerxía, o transporte, a educación, a alimentación e consumo e medios de comunicación que están elaboradas e publicadas en libros da Rede para o Decrecemento que vos mencionaba antes. Sáltome moitas cousas e deixamos para despois, se nos queda tempo, ou se queredes facer algunha pregunta ou poder facer algunha ampliación do comentado, porque necesita o tempo que corresponda ao meu compañeiro, que creo que yo estou roubando. Vale, obrigado. Cando queiras, Adrián. Non sei se se escoita, e penso que non, non? Agora, sí, perfecto. Ben, pois, moitas grazas polo convite. Creo que iso é o primeiro que me gustaría comentar, e é particularmente interesante participar en espazos de pensamento que, por desgracia, neste país penso que perdimos un pouquiño a cultura do debate de pensamento quizáis máis en abstracto, non? E que sempre é positivo que existan espazos onde podemos dialogar, debater e, sobre todo, reflexionar, porque estamos en guerra e, polo tanto, hai que reflexionar. Nese sentido, a miña intervención vai ir ligada a dúas cuestións, porque no momento en que se me formula o convite para participar nesta palestra e se me dedico o título vai ser
Galiza no momento posglobal, colapso de ecosistencias, o certo é que me quedei un pouco planchado, porque non resulta simple facer esta resposta, facer unha apreciacións a este enunciado, non? E sobre todo pola profundidade a que evoca este tema. Entón, o que vou a facer é intentar empregar unha pequena presentación para dividir a miña intervención en dous ámbitos. Un puramente enerxético, e complementarei algunhas das cuestións que a compañeira acaba de denunciar, e unha segunda parte, aproveitando que, pois non sei, que xa que estamos aquí, vamos a falar un pouquiño, ou intentarei trasladar algunhas ideas sobre o contexto económico que estamos afrontando nestes momentos, pero desde unha perspectiva máis económica e non tanto enerxética. Esa sería un pouquiño a idea. Algúns elementos iniciais, toda a presentación que farei en materia enerxética, traerei bastantes datos, quizáis de formación profesional academicista, para intentar crear un relato de cal é a situación enerxética na que se sitúa Galiza nestes momentos, con unha apreciación. No debate previo é Galiza unha colonia, é Galiza periferia. Se queremos un bo exemplo de colonia, pois a enerxía é un bo exemplo. Creo que o debate é máis terminolóxico, de debate público, non tanto de realidade concreta e realmente existente para este país. E falaremos, creo que haberá elementos que nos servirán para entender esta cuestión. Todos os datos que empregarei veñen dos balances enerxéticos do INEGA, do Instituto Enerxético de Galiza, e dúas primeiras apreciacións. Falarei en algúns momentos de enerxía primaria, que é aquela que recollemos directamente do medio, pois que pode ser a auga que ven nun río, ou que pode ser o cru de petróleo que sacamos da terra, pero tamén falarei de enerxía secundaria, porque a enerxía, para que nos sexa útil como seres humanos, moitas veces temos que transformala. O gas en si mesmo, que ven de Rusia, non nos vale para nada, a non ser que o metamos en determinados espazos de transformación que nos dan electricidade. Digamos que esta sería unha premisa que é importante polo que comentarei posteriormente. E unha segunda cuestión, que tamén era apuntada na mesa, é que enerxía renovable non quere decir enerxía inesgotable. Primeira idea que é importante. Típico recurso renovable pero non inesgotable, bancos pesqueiros. Son renovables, pero se os sobreexplotamos, esgótanse. Ainda que parezca paradóxico, é así. E, segunda cuestión, que tamén pode ser importante e que realmente é probablemente a clave para entender o panorama enerxético a longo prazo, é que enerxía renovable non quere decir enerxía limpa. E falaremos, de feito, hasta diría, enerxía limpa non quere decir enerxía limpa. E falarei un pouquiño de por que isto é así. Pero antes de entrar en materia, quería lanzar unha pregunta para ver cales son as respostas espontáneas do público, que a ver se así gañamos un pouquiño tamén de participación, e é: Galiza importa ou exporta enerxía? E claro, como estamos así un foro, pois dá medo responder, pero resposta espontánea, gustaríame... Exporta, importa, pero, así como resposta espontánea, gustoume porque escoitei importa e exporta. Público probablemente informado e que temos certos coñecementos sobre a materia. Cando fago esta pregunta nas clases na facultade, moi masivamente, hai un non sei realmente, pero a resposta habitual é dicir exporta. Veremos por que ten sentido decir exporta no debate público, ou polo que percibimos dentro do debate público, aínda que o primeiro que me gustaría decir é que é radicalmente falso decir que Galiza exporta enerxía. Despois introduciremos matices a esta idea. Pero como primeira conclusión, marcho contento por esa porta se isto consigo trasladalo para que quede claro, Galiza é un territorio incriblemente dependente en termos enerxéticos. Incriblemente dependente. Temos que rachar o mito da sobreabundancia de recursos enerxéticos en Galiza. É falso. Sin matices. Si vemos esta gráfica, o que vemos na liña azul é todo o que importamos, todos os recursos enerxéticos que importamos, e a liña laranxa de abaixo é o propio. Como podemos ver, hai un desbalance enorme entre o que nos temos e o que nos necesitamos de fora para que a sociedade na que vivimos continúe funcionando. Que necesitamos de fora? Porque claramente somos moi dependentes. Fundamentalmente, o que necesitamos de fora é o que non temos e a priori pois necesitamos para que a sociedade funcione como coñecemos, que son esencialmente combustibles fósiles. Galicia é un territorio que non ten gas, é un territorio que non ten petróleo e é un territorio que xa non ten carbón. Entón, se analizamos que necesitamos de fora, fundamentalmente o que imos ver é que nun 98% o que necesitamos de fora son combustibles fósiles. Son combustibles fósiles con todo o impacto en termos medioambientais, de transporte, etc., que eso implica. Polo tanto, realidade,
Somos moi dependentes do exterior e somos moi dependentes do exterior precisamente naqueles recursos máis contaminantes. Pero, digamos que serían estas premisas. En particular, o petróleo xera aproximadamente o 60% da nosa dependencia. Entón, cando falamos de produción renovable, etc., veremos que temos enormes limitacións para que isto se volva unha situación masiva en termos enerxéticos. Vai non ser, spoiler para despois, en termos eléctricos, pero non enerxéticos. E aquí, esta idea, enerxía e electricidade, é o que leva a que moitas veces digamos, non, exportamos, porque efectivamente exportamos moita electricidade, despois veremos datos, pero exportamos electricidade porque previamente importamos combustibles fósiles. Entón, de feito, a caracterización que determinados autores utilizan, que eu creo que é moi acertada, é de posición semiperiférica, porque, ao final, temos un territorio que está orientado á obtención de recursos de materias primas sin procesar, a procesalas e a exportalas aos grandes centros de consumo. En termos enerxéticos, a definición de semiperiferia parece perfecta. Podemos entrar no debate terminolóxico, colonial, non colonial, periferia, cal é a posición de Europa en termos periféricos na sociedade actual, pero, dende logo, en termos enerxéticos, claramente, esta é a nosa posición. Somos un intermediario. Entra por aquí, transformamos e sabe. Esa sería un pouquiño a idea. Que temos nos aquí? Porque, efectivamente, moito ben de fora, combustibles fósiles, pero algo temos. E que temos? E cando falamos de que temos, o interesante é ver que tivemos e xa non temos, porque é un maravilloso exemplo para entender moitas das cousas que nos decía Remedios. Tiñemos carbón, xa non hai carbón. Fin, acabouse, non hai máis. Como conceptualización do que significa que a enerxía pode non ser renovable, Galiza e o carbón é un exemplo perfecto. Tivemos unha matriz enerxética moi orientada ao carbón e á utilización do carbón, sobre todo para producir electricidade, pero acabouse. Fin. Entón temos que comezar a mercalo en Indonesia. Pero en Indonesia tamén se vai rematar en algún momento. Eso obliga a repensar como utilizamos a enerxía, porque no longo prazo imos sufrir necesariamente cortes de suministro, porque deberá, en algún momento, deixará de haber esa enerxía primaria suficiente para o noso territorio. Polo tanto, que tiñamos? Moito carbón, é certo, agora temos cero, non temos carbón útil, digamos, e que temos? Pois o que temos é bastante auga ligado aos encoros e ás centrais hidroeléctricas, bastante vento que podemos empregar a través de produción eólica eléctrica e algún outro recurso en pequenas cantidades. Pero fundamentalmente o que si temos é auga e vento, que non está mal, hai outros que non terían nin isto, pero é fundamentalmente o que temos. Isto me interesa un pouquinho menos, pero si pensamos que temos ao final, o que recollemos en Galiza, o que ven de fora, e o transformamos, que temos? Que enerxía secundaria, que comentaba ao comezo, que temos en Galiza? Fundamentalmente, o que vemos é que na súa inmensa maioría a enerxía secundaria que temos en Galiza é derivados do petróleo, gasolina, gasóleo, querosenos, etc., e electricidade. Por qué? Porque o gas se emprega para producir electricidade, o carbón se empregaba para producir electricidade, o vento produce electricidade. Eso leva a que fundamentalmente en termos enerxéticos o que nos necesitamos son derivados do petróleo e tamén electricidade, con outras pequenas tecnoloxías que tamén aportan, pero vemos que a cifra de derivados do petróleo e de electricidade é moi sustancial. Veremos isto porque isto é importante para o final do relato. E unha anomalía, unha curiosidade que é moi interesante, porque Galiza como territorio moitas veces vive situacións que non son as habituais. Entón, tamén para sentirnos orgullosos de que somos un pouco raros, tamén en termos enerxéticos. Galiza, vamos un paso atrás. As sociedades humanas, a medida que medran, consumen máis recursos. Probablemente esta é a gran catástrofe do capitalismo en termos de supervivencia da especie, non en termos de sistema económico. Que a medida que medran indicadores económicos como PIB, o consumo enerxético asociado tamén aumenta. Polo tanto, unha persoa dos Estados Unidos consume máis electricidade que unha persoa en Burundi. Isto parece lógico. E a medida que en Burundi a economía medra, o consumo de enerxía por persoa tamén medra. Eso parece unha realidade prácticamente inmutable. Pois en Galiza desde 2008 pasamos deso. Dende o ano 2008 en Galiza non consumimos máis enerxía da que consumíamos, o cal xa comeza a ser un período relativamente longo, máis de 15 anos, onde, aínda que houbo crecemento económico, medido mediante os indicadores tradicionais, dos cales podemos debatir, non houbo crecemento no consumo. Isto leva a un debate que tamén é interesante. Non se trata só de canto consumimos, sino de quen e como, e da redistribución que se fai de recursos tamén enerxéticos. Probablemente
e isto é unha pregunta que está por resolver, pero probablemente o proceso de desindustrialización que viviu Galiza nos últimos 15 anos fai que o consumo enerxético non aumente. Realmente Galiza, se analizamos Galiza como panorama enerxético, é curioso, nos produce preguntas que non son habituais. E aquí deixo unha delas. Isto, a verdade, que creo que non se entende absolutamente nada, pero aquí o que amoso xa é a electricidade que xeramos. Deixamos un pouquiño de lado a idea de enerxía e vamos a ver a electricidade. E aquí volvería, se tiveramos máis tempo, pois volvería a facer preguntas de canta electricidade xeramos. Por defeito, como eso non se entende nada, seguro que ninguén o mirou. Si tiveramos que responder, resposta espontánea, que porcentaxe da electricidade que produce Galiza é renovable? E entendemos como renovable hidroeléctrica, eólica, solar e outras tecnoloxías minoritarias, pero que tamén existen. Canta sería renovable? Canta creedes de electricidade? Un 10%, un 97%? Resposta espontánea? Un 40%, grazas ademais porque te animaches. Veña, resposta espontánea. 30%, e non temos por que sabelo, senón eu aquí xa non pintaría nada. Un 90%, un optimista. Esta é unha cuestión interesante e é que en termos eléctricos Galiza está moi avanzada en termos renovables. Veremos por que isto non é a solución a todo, pero producimos máis do 50% da nosa electricidade con enerxía renovable. Non é pouco. O Estado español está no 35%, outros países europeos por aí. Pero Galiza é un exemplo de transición en termos eléctricos bastante ambiciosa, que leva a que en anos onde hai moitas ciclogénesis e se nos rompen 4 paraguas nun mesmo inverno, producimos moita electricidade con hidroeléctrica e con vento, con eólica, e leva a que hasta o 60% da electricidade que producimos sexa renovable. Non é unha mala noticia. Veremos que non é a mellor noticia, ou a noticia que resolve os problemas, pero non é unha mala noticia. Polo tanto, como idea, temos isto, máis do 60% renovable. Non está mal. Sí? Podemos pensar que renovable significa a producir aquí, autóctona aquí? Sí, ao 100%, porque son hidroeléctrica e eólica, fundamentalmente. Hai un pouquiño de solar, realmente se tires unha empresa, volvemos sin entrar no tema empresarial, pero se tires unha empresa te compensa montar un parque solar en Andalucía polas horas de sol que hai ao ano e non en Galiza. Entón a solar en Galiza pinta moi pouquiño, pero a hidroeléctrica é importante, moi variable porque depende de se chove ou non, e a eólica é moi importante. Entón, esa é 100% autóctona. En termos de soberanía enerxética, concepto a valorar, é unha boa noticia, porque fundamentalmente depende de nós. Non é a mellor noticia, porque esa tecnoloxía non depende de nós, pero polo menos o vento sí. Se dependéramos dunha nuclear, a tecnoloxía non é nosa e o uranio ven de Kazajistán. Entón, teríamos máis problemas, non? Pero temos estas dúas ideas. O bonito desto é que o carbón, que representaba como o 60% da produción eléctrica fai 20 anos, agora representa no último ano disponible, 2020, o 5%. Hoxe, prácticamente o cero. Bueno, pois estamos matando un pouco menos o medio ambiente en determinadas circunstancias. Tampouco vou entrar nesto. O que sí que me parece importante é que para este proceso de transformación de enerxía primaria e enerxía secundaria necesitamos infraestructuras críticas. A que nos referimos con infraestructuras críticas? Espacios industriais moi concretos, moi grandes e con moita importancia, porque se en algún momento sufren algún tipo de problema, se paraliza non ese sector, sino que a economía, porque ao final toda a sociedade necesita enerxía, non simplemente a empresa eléctrica determinada. Non paralizamos Endesa, paralizamos todas aquelas persoas e empresas que dependen de enerxía, é dicir, todo o mundo. Que infraestructuras críticas temos en Galiza? E isto é interesante e reforza esta idea de semiperiferia. Temos unha refinería, que, por certo, nestes momentos é a industria máis contaminante que temos en Galiza, unha refinería que produce moitos derivados do petróleo, obtemos cru de petróleo de outros países, transformamos e despois temos gasolina, gasóleo ou querosenos. Que máis temos? Pois agora temos lagos maravillosos onde podemos facer triatlóns, por exemplo, As Pontes, que en termos de minería e, unha vez máis, emisión de gases contaminantes, As Pontes é un bo exemplo de macro infraestructura que afortunadamente nestes momentos está se pechando. Temos regasificadoras, aquí temos Reganosa, obtemos gas natural de outros países e despois o introducimos na rede do Estado español. E un matiz a estas infraestructuras críticas: a xestión dos residuos existe e hai que xestionala, e sempre suele estar fora do debate público, porque os residuos suelen imputarse como un gasto, non como un ingreso, e polo tanto a quen lle importan os gastos. Polo tanto, os residuos que os xestione o sector público, non quen crea eses gastos.
Isto é unha imaxe de Google Maps de San Cibrao. Aí tedes San Cibrao, o que sería a península de San Cibrao, podedes ver aí onde pon o faro da punta e demais, que, bueno, xa vedes que é certo que San Cibrao é pequeniña, non? Tanto é así que os lodos vermellos que vedes á esquerda producidos por Alcoa son como 5 veces San Cibrao en tamaño. Que saibades que cando falamos de Alcoa, falamos dunha poza de lodos vermellos que solo se evita que salgan a outros sitios porque hai un muro e que hai que xestionar de alguna forma. Non entro no debate, o debate de Alcoa é moi complexo, e non me vou ir aquí de listo, porque a resposta probablemente non a teño, e hai moitos elementos en disputa. Pero o que sí, temos que ter claro que nese debate temos un lago vermello na Mariña. A partir de aí, que cada un opine o que considere. E xa para rematar, en materia enerxética, ven a parte interesante, esta idea de semiperiferia. O sistema enerxético galego non está autocentrado, non está pensado para Galiza, fin, sin matiz, sin ningún tipo de matiz. O sistema enerxético galego, particularmente despois do inicio do goberno franquista, se orientou a proporción de enerxía a outros espazos dentro do Estado. Tanto é así que nestes momentos exportamos prácticamente o 40% da enerxía que temos. O 40% desto que falamos de recollemos do exterior, transformamos e temos pois moitos derivados do petróleo, moita electricidade, algúns biocombustibles, etc. O 40% de todo eso vai para fora. O que quere decir de que todo o que temos, só o 60% é para nós, son as nosas necesidades. E un matiz interesante, só Alcoa consume un 15% deso. Só Alcoa, para cando falemos de industria electrointensiva, a importancia que ten Alcoa e necesitamos os produtos que produce Alcoa, por certo, non temos sustitutivos para o aluminio. A cuestión é racionalicemos o que significa esa producción. Non queremos Alcoa, pero queremos empregar aluminio na construcción dos fogares. Pensemos que sustitutivos pode haber, etc. Digamos que é un debate moi complexo, non estou indo rápido. Pero sabemos que o 40% vai para fora, o 15% vai para Alcoa, o que quere dicir que o 45% restante é o que facemos todos os demais. Todas as empresas galegas, todas as institucións públicas galegas, todas as cidadáns galegas, un 45% do total. Sí? E que é o que exportamos? Fundamentalmente, derivados do petróleo e electricidade. Isto ten sentido. Hasta tal punto que, se vemos este último gráfico, exportamos o 50% dos derivados do petróleo que temos, é dicir, de todo ese petróleo que chega á refinería da Coruña, que se transforma en gasolina, gasóleo ou querosenos, o 50% de todo eso vai para fora, non son necesidades enerxéticas galegas, o 50%. E en termos eléctricos, a situación é parecida. Todo ese gas que importamos, todo ese vento que necesitamos, todos eses ríos que temos concentrais, aproximadamente o 40% vai para fora. A isto é o que me refiro cando falamos de que o sistema enerxético non está autocentrado. Porque poderíamos pensar, bueno, eso non está mal, porque nos permite vender no exterior, vamos a unha cuestión bastante economicista, ¿no? Que podemos criticar, pero podemos vender no exterior e eso nos dá unhas rendas importantes e industrializamos Galiza e dentro de 20 anos somos Alemania. Pero que eso nin siquiera é así, porque tal e como funciona a enerxía, e aquí hai moitos matices, non vendemos esos produtos máis caros no exterior e por eso conseguimos moitos recursos. Non podemos facer eso pola legislación actualmente existente. É dicir, que estamos vendendo a precio de mercado sin capacidade de esa atracción, digamos, ou de competitividade, etc. Poderíamos entrar nesa cuestión máis economicista, pero digamos que como idea creo que queda claro un pouco o que quero trasladar. Tanto é así que isto sería a matriz de produción e consumo dentro do Estado español. Si vemos, sobre todo me interesa o mapa de abaixo, porque de repente Madrid, bueno, o Estado español se convertiu nun donut e Madrid é un pozo negro, é un burato negro. Porque Madrid importa máis do 95% da electricidade que consume. Madrid non ten, a Comunidade de Madrid non ten capacidade de produción. Isto pode ter sentido, a Comunidade de Madrid, estando onde está situada, non ten demasiados ríos con capacidade de produción, tampouco que teña moito vento e, ademais, como claro, é unha cidade tan grande ao lado, non lle vamos a sentar unha central nuclear, vamos a poñela mellor en Extremadura, porque que lle importan os extremeños. E un pouco a matriz enerxética está un pouco situada nesa situación, o que xera enormes desequilibrios entre territorios. E isto, pois, é un problema de entrada porque nos producimos e recibimos os efectos negativos, que son moitos en termos medioambientais, non recibimos efectos positivos en termos económicos
E, polo tanto, nos inserimos de forma que perdemos por un lado e non gañamos polo outro. Podería servir como base. A partir de aquí, algunhas ideas para a reflexión, non sei como vou de tempo. Ben, vale. Algunhas ideas para a reflexión en materia enerxética e despois entramos no outro. Claramente, necesitamos reducir o consumo de combustibles fósiles. Aquí creo que xa se deron bastantes datos importantes en esta materia. Ademais, por unha cuestión de soberanía enerxética. E, a priori, isto todo estaríamos de acordo. Gustanos moito máis a enerxía eólica que non as pontes. Bueno, pues sí, a priori, como que todos o temos moi na cabeza. Pero, e de feito, eso, ao comezo Remedios decía algo así como o problema é tan grave que a veces hasta parece que mellor non falar del. E eu teño que recoñecer cando falo destas cosas me deprimo, entón paso despois unhas semanas onde non me entero de nada do que pasa en materia enerxética e me volvo a animar, porque senón me poño triste e agora, con estas ideas que vou a trasladar, pois igual farei que vos marchedes un pouco máis tristes daqui, pero bueno, é o mundo que nos tocou vivir, non? Si falamos de que temos que reducir o consumo de combustibles fósiles, a priori podemos reducir o consumo. Difícil facelo hasta o punto de que renunciemos ao 70% da enerxía que consumimos hoxe en día, que representan os combustibles fósiles, non? Difícil unha reducción tan grande sin colapsar como sociedade. Eso leva a que as institucións, as institucións europeas, as institucións internacionais, estén pensando en electrificar a economía. Pasemos dos combustibles fósiles, vamos á electricidade. Porque a electricidade, agora como somos moi riquiños, podemos producila con eólicos e eso non contamina e todo vai ben. Isto, digamos, que é o discurso tradicional en termos de enerxías limpas. E fai 30 anos, probablemente, se houbera unhas jornadas parecidas a estas, estaríamos defendendo isto, porque sería moi avanzado. Pero isto comeza a quedar atrás. E comeza a quedar atrás por dous motivos. Porque se facemos isto, realmente o único que vamos a transformar é unha crise dos recursos ou unha crise de combustibles por unha crise de materiais. E por que isto é así? Porque nós podemos producir enerxía eólica e o vento é inesgotable. O vento sí que é unha enerxía a priori inesgotable, non renovable, inesgotable. Pero nós non collemos o vento cas mans, necesitamos un parque eólico que sí que necesita metais, sí que necesita materiais raros, porque necesitamos motores específicos para transformar esa enerxía primaria en enerxía secundaria, e, polo tanto, para producir máis electricidade, o que necesitamos son máis recursos naturais. Entón, se transformamos a matriz enerxética de moito petróleo ou moito carbón a moito vento, claro, vento sí imos ter, pero muiños eólicos igual non os temos. Hai resposta a isto? No, sinto moito. Por ahora, cal é a resposta que damos? Expoliamos o Congo, porque total tampouco nos importa demasiado. A cuestión é que esos recursos tamén son esgotables, porque os minerais tamén son esgotables. Polo tanto, trasladamos a crise de combustibles a crise de materiais. Primeiro problema grande. E segundo, para aos que nos gusta a tecnoloxía como resposta a todos os problemas. Típico debate tamén moi das institucións europeas, sobre todo. A mellora tecnolóxica fai que poidamos producir máis electricidade con menos. Entón, bueno, safamos. Como somos tan listiños, conseguimos muiños eólicos tan productivos que ahora non necesitamos tantos materiais. E aquí, unha vez máis, o pesimismo chega á sala porque un autor moi interesante desenvolveu o que acabou chamándose co seu apelido a paradoxa de Gibbons. Que nos decía Gibbons? E de feito o que analizaba era datos, non teorizaba. Si mellora a productividade, mellora a eficiencia, producir combustibles ou producir electricidade cada vez é máis fácil e producimos máis electricidade. Entón, antes necesitamos unha unidade de carbón para unha unidade de electricidade, pero como somos tan listos, agora necesitamos unha unidade de carbón e producimos 2 unidades de electricidade. Somos máis eficientes, que ben. Pero Gibbons chegaba á conclusión, e así o din os datos, de que a medida que nós somos máis eficientes, consumimos máis recursos. É dicir, que cando con unha de carbón tiñamos unha de electricidade, consumíamos 1. Pero cando con unha de carbón temos 2 de electricidade, a sociedade consume 4, porque tamén baixan os precios. Polo tanto, chegamos á conclusión de que ao final a sociedade necesita 2 de carbón, porque xa consume 4, cando antes tiñamos unha de carbón e tiñamos unha de electricidade. Isto parece paradoxal, pero os aumentos de eficiencia en termos enerxéticos producen algo malo, que é que consumimos máis. Entón, segunda mala noticia, que é importante atender. E xa para tamén centrar un pouquiño o debate en Galiza, vivimos un momento moi interesante para este debate, porque en Galiza, no mundo, están pasando moitas cousas en materia enerxética, só hai que abrir un periódico, pero en Galiza tamén. E en Galiza tamén están pasando cousas que lle afectan particularmente a Galiza. O fin da produción con carbón abre unha porta. Abre unha porta que hai que transitar para ver onde leva.
e temos que debater a donde leva esa porta. Pero estamos vivindo un fin de ciclo en materia enerxética como non vimos nos últimos 50 anos. Que facemos para suplir esa produción con combustibles fósiles? En segundo lugar, que facemos para dar resposta á subida dos prezos do gas? Claramente, Europa, hola, estamos fallando. Ou está desfallando, ou como queramos decirlo, pero non se está dando unha resposta a ese problema. Terceira pregunta. É necesaria a expansión eólica, que a priori vamos a vivir nos próximos anos? Porque, se volvemos aos datos de antes, parece que ten sentido, pechamos as pontes, abrimos máis parques eólicos. Pero a resposta aí, ou a pregunta correcta é, pechamos as pontes e decidimos seguir exportando un 40% da nosa electricidade masificando os nosos montes? Ou decidimos que igual non compensa exportar tanto, que os territorios teñen que ser autosuficientes en materia enerxética? E esa é unha pregunta que realmente nos está dando, porque parece que temos que suplir unhas polas outras, non? Igual resulta que temos que deixar de pensar en que temos que ser potencia exportadora e temos que ser autosuficientes. Para a reflexión. O interesante desto é que é un debate que está aberto, que estamos vivindo, é dicir, a expansión eólica que previsiblemente comenzará a ver a partir de 2023 e vai ser moi masiva e en algúns territorios vai ser moi terrorífica, está en debate e está en disputa. Probablemente en 2030, con todos os muiños chantados, se non hai unha resposta social forte, será máis difícil ter este debate. Non sei como vou de tempo para dar dúas pinceladas. Si son dúas rápidas, intentemos. Son dúas rápidas, vale. Entón, como todo isto parece moi simple, ahora vamos a cal é a situación do capitalismo a nivel internacional. Algo para dar dúas pinceladas en minuto e medio, non vos preocupedes. Quero levar realmente quero chegar a unha idea. E sinto moito polas malas noticias, máis malas noticias, 2023 nova recesión, seguro. Sabemos que os indicadores económicos internacionais o ano que ven van dicir que Europa está unha vez máis en crise. De feito, eu dou clase na universidade en primeiro de carreira e é trágico cando lle preguntas de que ano son, e son do 2004, e é dicir que xa non viviron o 11S, ningún dos dous 11S de feito, e non viviron o 11S e lémbranse de que eran nenos e chegaban da escola en segundo de primaria e na tele falaban da prima de risco. Esta xente non ten recordos de épocas expansivas. A xente que lle dou clase, que ten agora 18 anos, 19 nalgúns casos, é unha xeración que non coñece oportunidades de mellora na súa vida persoal. Non as coñece, porque en maior, menor medida, a xeración nacida nos 80 e boa parte da xeración nacida nos 90 ten recordos desa idea de ascenso social, mellora das condicións de vida e vamos a vivir mejor que nuestros padres. A xente que lle estamos dando clase, primeiro de carreira, 18, 20 anos, é xente que viviu 15 dos seus 20 anos en contexto recesivo, que se o pensamos é increíble xeracionalmente, como concepto. Pero bueno, aí o deixo. A donde quería... O sea, aí o deixo non, agora vou á segunda reflexión. No estrutural, se analizamos a economía mundial deixando de lado a evolución económica, só quero dar unha pincelada. E é que parece que nestes momentos está vendo unha tensión grande en como resolvemos o panorama a priori recesivo que vai chegar. E hai unha posición moi neoliberal e hai outra posición que tamén bastante neoliberal, pero bueno, a priori hai unha posición moi neoliberal e hai unha posición relativamente neo-keynesiana ou keynesiana que di, non, temos que redistribuir, vamos a evitar o agrandamento das tensións sociais pola crecente desigualdade económica, como fixemos no 2008, e vayamos a esta idea de redistribución. Entón, para os keynesianos, pois, malas noticias. Porque, para ben ou para mal, sempre hai que volver a Marx, e nestes momentos non existen os mecanismos para que poda haber redistribución social. Por que si era viable o estado do benestar no ano 50 en Europa? Por que si era viable? Fundamentalmente, pola taxa de ganancia das empresas. Había unha taxa de ganancia tan elevada nas empresas que as empresas, tendo unha taxa de ganancia, como podemos ver aí nos anos 50, por riba do 30%, isto é un cadro que fai Michael Roberts, probablemente o economista máis interesante que li nos últimos anos. Cando tiñamos unhas taxas de ganancia do 30%, as empresas podelles parecer incluso positivo a redistribución social porque teñen unha marxe de beneficios tan grande que hai marxe, valga a redundancia, para esa redistribución. Marx nos falaba sobre a lei de tendencia decrecente da taxa media de ganancias, que, eso, traducido, significa que as empresas a longo prazo cada vez teñen menos beneficios, teñen unha taxa de beneficios cada vez máis baixa. E como podemos ver,
sobre todo nos anos 2000, pero que seguimos vendo, se analizamos para o caso estatal, nos últimos 15-20 anos, o que vemos é que a taxa de ganancia, estes son datos do Banco de España, non dunha institución particularmente revolucionaria, si vemos a evolución dos últimos 20 anos, vemos que a taxa de ganancia é tan escasa que as empresas non teñen marxe para seguir reproducíndose e obtendo lucro e ao mesmo tempo reproducir ou redistribuir para que exista certo consenso entre traballo e capital. Esa realidade non pode existir. Simplemente non pode existir. Por lo tanto, esa idea de políticas máis keynesianas, ao final tamén acada límites pola propia evolución do sistema capitalista como sistema. Aínda que podría gustarnos esa idea de redistribución e demais, simplemente baixo os parámetros de evolución capitalista é inviable. E xa con isto, porque ahora sí que creo que xa me pasei, deixo, digamos, esta reflexión, porque efectivamente, si cada vez é máis difícil que as empresas obteñan beneficios, a pregunta é que futuro queda. E como decía outro gran economista, István Métsaros, el falaba de que o capitalismo dende a crise dos anos 70 é un capitalismo reptante, que o único que fai é continuar funcionando a pesar de que non é capaz de funcionar a longo prazo. E iso leva a que a inmensa maioría do capital se refuxie cada vez máis en espazos financeiros. E remato con algo polémico e actual, os bitcoins, que serán a próxima gran catástrofe financeira, como foron os derivados das hipotecas no ano 2008. E só necesitamos tempo para ver que isto vai a ser así. Deixo xa aquí e a partir de agora pois o debate queda aberto. Moito obrigado. Moi ben, pois, obrigado a ambos por estas intervencións tan completas e penso que temos temas abondo enriba da mesa, non? Disculpa. Bueno, parabéns aos dous polas vosas intervencións. Quería preguntarche, Adrián, un par de dudas que teño. A primeira era sobre o paradoxo este de Gibbons. Entendinche que dixeches que era como unha cuestión psicolóxica do consumidor, que era unha cuestión de precios ou tamén unha cuestión tecnolóxica de que nos leva... Bueno, se queres fago as dúas preguntas e despois contestasme. Vale, que non entendi moi ben a causa, no, do momento do consumo. E outro é que non sei se interpretei ben os teus datos ou estou mesturando conceptos, entón a ver se me podes sacar de algún erro que podo estar levando. Que eu entendín como que se deixásemos de exportar tanto que Galicia podería ser autosuficiente para producir electricidade renovable. Non sei se iso é así. Gracias. Si, o de Gibbons non é psicolóxico, é máis ben unha cuestión de mercado, porque se somos máis eficientes, lógica de mercado unha vez máis, non? Pero se somos máis eficientes é porque os custos caen. Se os custos caen, os prezos caen. Se os prezos caen, o consumo aumenta. E como tendencia, se vemos esa evolución de prezos e consumo, o consumo aumenta máis rápido que o que caen os prezos. Entón somos máis eficientes, pero consumimos máis en termos absolutos. Sí? Esa sería... Bueno, de feito é que Gibbons é interesante porque lo matematiza, non é que diga, pois eu creo que colle datos históricos e ve que efectivamente o consumo unitario aumenta a medida que a tecnoloxía mellora. Entón, eso, é unha paradoxa onde a tecnoloxía axuda pero prexudica, digamos, non? E en segundo lugar, autosuficiencia. Feijóo, de feito, o noso amigo Feijóo, cando se falaba desto, non? De fai 4 ou 5 anos e no Parlamento se decía temos que penchar as centrais do carbón o antes posible, decía, non podemos facelo porque se o facemos automáticamente pasamos a ser deficitarios, teríamos que importar electricidade. Eso amosouse falso, porque despois se pecharon e seguimos sendo excedentarios. Outra cousa é que sexamos autosuficientes. Por que isto é relativo? A enerxía, e particularmente a electricidade, é complexa en termos físicos. Entón, a lei de Ohm, e aquí entrarían a lei da termodinámica e a lei de Ohm, pero fundamentalmente pola lei de Ohm, a electricidade fluye libremente polos circuitos polos que pasa, non? Ti pois produces unha unidade de electricidade, entra nunha rede e vai ao primeiro punto onde se consume. Circula libremente, ti non lle podes decir a unha electricidade, vai ali. Non é unha lata de conservas que a metes nun camión e lle dis a onde vai o camión. Vai libremente.
Eso significa que aquí tamén hai outra paradoxa, aínda que Galiza exporte tanta electricidade, falábamos casi o 40%, non? Galiza tamén importa electricidade, porque hai momentos do día concretos, pois probablemente en horas nas que non hai vento, porque non hai vento, entón os parques eólicos están parados e tampouco quedan moitas reservas de auga, que compensa que importemos de Asturias ou probablemente de Castela e León ou incluso de Portugal, non? En horas concretas. Eso leva a que Galiza exporte o 40% da súa electricidade, pero, sin embargo, tamén teña que importar como un 5% da súa electricidade. É produto da complexidade da electricidade como ben, digamos, non? Entón, a autosuficiencia é difícil de acadar. De feito, eu son favorable ás interconexións e que exista comunicación para esas posibles disfuncións, non? Pero, desde logo, nós nestes momentos sin exportación, a priori, somos capaces de producir tanto como consumimos, con esta salvidade. Haberá momentos onde exportamos moito, haberá momentos onde necesitamos importar algo. Pero iso é pola electricidade como ven, non porque me guste máis ou lle guste máis ao regulador. Antes na intervención de Alba, non sei se utilizaba esta frase clásica, pero, bueno, o sentido era ese de reflexión para acción, non? Entón, aquí vexo unhas reflexións tremendas, bueno, porque o tema exixe, non? Son as grandes cuestións casi de vida ou morte, pero estamos todos un pouquinho orfos de acción, non? Acción programática, non me refiro a acción concreta de tal persoa fixo tal cousa. Entón, a miña pregunta é a seguinte, no sentido, sobre todo, enerxético, non? Pensades que cabe a posibilidade de que un movimento social organizado, popular, sexa capaz de alterar algo positivamente ou iso é totalmente inviable? Eso nos queda pensar en poder político institucional, porque enerxía, bueno, falamos, como decías ti, de instalacións críticas, non? Ou de grandes conglomerados infraestructurais que se escapan ao poder da ciudadanía. Se unha vía ou outra son excluintes ou son complementarias, por unha parte. E por outra, hai un fenómeno que antes era como de risa, non? Para os que da miña xeración era como de película apocalíptica, os que nos criamos con Mad Max e así, pero que é o fenómeno do colapsismo como corrente, que estadísticamente non representará nada, non sei, non? Pero seguramente non representa nada na sociedade, pero comeza a representar como conciencia, non? Bueno, todos vimos cine apocalíptico, non? Pero agora xa vai máis alá do cine. Bueno, sabemos que en Estados Unidos iso existe como, non sabemos se é unha cuestión de desequilibrio ou non, eu descoñezo, pois xa desde o pánico da Guerra Fría, a crise dos misís, xente que busca autosuficiencia, etc. Pero por que poño encima da mesa? Porque me parece indicativo dun novo comportamento social que antes non existía, un comportamento non, atitude, máis ben idea, que é o de sálvese quen poida, non? Que antes entendíamos que ou ben votabas para cambiar as cousas, ou ben te organizabas, ou ben eras un pasota. Pero non existía a figura do espera que vou protexerme porque aquí veñen maldadas. E no fondo non é tan distópico porque pasou, por exemplo, na caída da Unión Soviética, non? Na caída de todo o bloque del Este, non por cuestión enerxética, por varias cuestións, pero deses comportamentos, como a sociedade se vai disgregando en pequenos grupos que buscan a pura subsistencia, non tribal. Bueno, esas son as miñas dúbidas, que son así de calado, a ver que opinades. ¿Empiezas tú o empiezo yo? Vamos a ver. É que é complexa a cuestión. Vamos a ver. Eu creo que enfrentámonos a un decrecemento sí ou sí, que é imparable. Entón, unha de dúas, ou se fai un decrecemento donde haxa un reparto entre todas as persoas, ou senón o que vai ocurrir vai a ser que as clases máis pudientes, unha élite, se salva e sigue producindo para eles e consumindo a mesma velocidade, ou senón o resto, cae todo. É unha extinción por fame ou pola forza ou por guerras ou como sea para eliminar o resto. Porque, tal como estamos agora, a cuestión non dá para todos. Entón,
unha como facerlle fronte ao sistema capitalista tal como está montado é prácticamente un suicidio que non moi difícil de afrontar. Pois, por exemplo, o decrecemento aboga por un desenvolvemento en cada zona, deixar caer o capitalismo, senón que a sociedade de base vaya fomentando de alguna maneira unha autosuficiencia e unha cohesión social de conciencia que poidan ser unha alternativa que non supoña a extinción da humanidade, ben por fame, ben por armas, ben porque nos mandan con bombas nucleares polo aire a todos. E entón, bueno, eso é unha das cuestións que queda a autosuficiencia, o desenvolvemento comunitario, pero de feito, dentro da rede, nos debates que temos, fálase de deixar caer o sistema capitalista facendo unha alternativa de base, de concienciación e de base. E que en Galicia está habendo bastante contestación social co tema dos eólicos, por exemplo, porque os van a meter hasta donde é reserva natural, parques naturais e demais. E entón, esa é unha cuestión que, bueno, ten que partir. O que pasa que de entrada, cando se anuncia unha catástrofe como a que se nos ven enriba, o mecanismo de defensa é ignoro eso, miro para outro lado, é tan forte que non o podo asumir, pero hai que ir introducindo esa información e esa conciencia paulatinamente e, sobre todo, creando a vía de que individualmente, individualmente na sociedade actual non se vai a ningún lado. En colectividades pequenas e colaborativas sí que se poderán ir formando alternativas. Eu creo que, ademais, co panorama que se aveciña de fame, porque eso témolo aí, o panorama de fame, de desconcerto social, de paro, todo eso vai a facer que empecen a xurdir necesariamente, porque é unha cuestión de supervivencia, outros tipos de organización social que en principio serán máis informales, como pode ser cooperativismo, máis volver á terra, outro xeito de facerlle fronte a este capitalismo salvaxe que nos leva á autodestrucción, empezar, pois, de alguna maneira, a intentar sobrevivir as comunidades sin tanta interdependencia a nivel global e internacional. Vai a ter que pasar moito por o desenvolvemento local, e, en principio, non hai forza suficiente, nin a xente está concienciada e preparada para facer un enfrentamento exitoso e mayoritario fronte ao capitalismo galopante e insensible que temos. Farán unha confrontación forzados pola necesidade, pero iso require tamén un tempo. E aí é onde teríamos que traballar as alternativas locais e a conciencia social de colaborar, de cooperativismo, de unha vida máis sinxela, menos consumista, donde houbera, como diría, que o ser e o disfrutar dos demais fose máis que o que se dá actualmente, que é o ter un montón de cousas aislado
e individualmente aislado do resto, tantas cousas tes que ao final xa non che queda tempo nin para disfrutalas. E entón, eu creo que hai que ir eso a pequenos ou desde o movimento decrecentista propiciamos deixar caer o capitalismo creando alternativas de base. Non sei, me parece que me fun un pouco polas ramas co texto, co tema, pero... A pregunta tampouco é fácil. Verdad? Sobre todo centrada na cuestión enerxética. Sí. Algúnha idea? É que a primeira pregunta sería que queremos, non? Porque na cuestión enerxética, efectivamente, ao final é que queremos conseguir, claro. Porque queremos manter o actual patrón de consumo, queremos manter o nivel de consumo enerxético que temos como sociedade e como individuos, queremos consumir menos, pero porque queremos redistribuir. Aquí, claro, o que queremos é importante e creo que non o temos claro. Desde logo eu non o teño nada claro, non? Porque, de feito, se fóramos radicais no que queremos e asumimos isto e efectivamente somos consecuentes e vamos e o afrontamos, non collemos ese medio e decimos, bueno, vamos a falar de que tal xogou Messi esta semana. Si o afrontamos, claro que nos últimos 50 anos de historia aumentou máis a poboación que nos 2000 anos anteriores. Entre o ano 1 e o ano 1000 aumentou a poboación en 5 millóns de habitantes. Nos últimos 50 anos aumentou en 4.000 millóns. Entón, claro, pois probablemente en termos enerxéticos, igual o Partido Comunista Chino teña razón e estamos sobrepoboando o planeta e como especie nos estamos equivocando. Eso digamos que sería ir ata o final. Simplemente somos demasiados. A partir de aí tamén está a idea de redistribución, non? Igual hai sociedades que consumen demasiado e outras que consumen menos e ninguén sobra, digamos, pero aí no que queremos, digamos, hai moito que comentar, pero dende logo me parece fundamental a idea da conceptualización da reducción. É dicir, non podemos medrar en consumos enerxéticos indefinidamente porque simplemente non hai recursos enerxéticos indefinidos, eso é obvio. E indo un pouquiño a esa cuestión práctica de política concreta, eu teño clarísimo que a presión social é o mecanismo a través do cal se poden realizar cambios institucionais, pero ao final son os cambios institucionais o único mecanismo que temos para proveer un marco no cal a reducción enerxética sexa real. A que quero chegar con isto? A que, en primeiro lugar, non podemos caer no discurso buenista de si tú cambias, el mundo cambia, porque, hola, Confucio, pero as sociedades non funcionan así, e os marcos institucionais teñen que ser fortes e impoñer determinada dinámica que permite que a sociedade perviva, e por eso existen as institucións, dende que o ser humano é ser humano, hai institucións, as institucións se transformaron pero sempre existiron, e deben ser as institucións as que velen por que se efectivice esa reducción. A partir de aí, a correlación de forzas, e aquí non estamos inventando nada, é o que fai o que vai a definir a quen se lle aplica esa reducción ou se hai máis ou menos redistribución en ese proceso. Dito isto, é necesaria a soberanía enerxética porque nun mundo como que se está construindo na actualidade, claramente a dependencia de mercados estranxeiros e moi lonxanos pode cortarse por cuestións políticas, está se vendo agora en Rusia, claramente, pero tamén por cuestións logísticas, porque non somos capaces de transportar, porque China necesita moitos barcos para mover recursos e, polo tanto, os alquila, e Europa non ten barcos para mover recursos, e Citroën non tivo que pechar en marzo do 20 porque había unha pandemia, senón porque non tiña semiconductores. E isto é un debate, polo tanto, a soberanía, en termos productivos, creo que nos vai a devolver as economías dos anos 20 e dos anos 30 de capitalismo nacional, ou polo menos de capitalismo regional, pero esa idea de capitalismo internacional estáse desbotando, e Donald Trump era un exemplo deso, non era un loco, era un exemplo moi claro da regresión en determinadas circunstancias da dinámica económica internacional e é necesaria regulación. É dicir, eu creo que ao final os elementos regulatorios e as institucións e os estados nos protexen. Dito isto aquí, tamén quería facer unha matización ao que comentaba Remedios, porque hai cuestións que tamén me dan medo, e creo que se falou do medo aquí xa varias, creo que comentaba lo tía ao comezo, non? E o medo, claro, hai que deixar caer o capitalismo. Eu realmente abogo por destruir o capitalismo, porque son así como máis poderoso e tal, pero a idea de deixar caer o capitalismo tamén me leva a aquilo que decía Gramsci de que os períodos de crise xeran claroscuros onde emerxen os monstruos. Hoxe en día os monstruos chámanse fascismo e
e a mí me dan algo de medo e hai que combatelos. E tamén me leva a que esa idea de autoxestión, que é certo que eu comparto moito a idea de autoxestión, me gusta, e a idea de cooperativismo me gusta, pero sempre en marcos institucionais superiores a esas comunidades locais. Sí. Porque o illamento en pequenas comunidades retrotraenos a que a sociedade se disgregue, sí, problema importante, pero sobre todo retrotraenos a incapacidade de produción que, para ben ou para mal, existe hoxe en día. E a que me refiro? A que en comunidades locais eu dubido que sexamos capaces de ter farmacéuticas que, pois, non sei, nos produzcan paracetamol. Entón, nese sentido, é a idea de autoxestión, que, insisto, como idea a futuro, creo que é a dirección, pero non a disgregación social. Non na disgregación social, senón na creación de comunidade e a existencia de institucións. Ao final o marco teñen que ser as institucións, aí Polanyi, de feito, imos falar dele nesta tarde, non? Pero Polanyi nos ensinaba moito sobre isto, non? E sobre o papel das institucións. Entón, creo que non respondín absolutamente nada, pero polo menos deixei aquí as miñas ideas. Bueno, moitas gracias, todo isto é moi interesante. O que pasa é que estamos nun momento tremendo, hai que dicirlo con todas as palabras, de imperialismo, que é brutal. Entonces, o imperialismo neste momento, no que estamos, a día de hoxe, desencadenou os 3 xinentes da Apocalipsis, 3 deles. Son, primeiro, a peste, logo a guerra, e logo, posteriormente, o faladores da fame que está por vir, que está veñendo. Claro, entonces frente a esto nos temos uns partidos políticos que se cumpleu a lei de ferro das oligarquías, é dicir, están dominados, controlados polo capital, pero dominados por elites políticas que importa un bledo a situación da poboación. E logo, ademais, eles perderon unha cousa que antes dos anos 30 se veía nos partidos, sobre todo nos anarquistas, pero en general nos partidos de esquerda, que era a capacidade pedagóxica que tiñan eles. Hoxe, casi ningún partido ten capacidade pedagóxica para dirixirse á población e contarlle os problemas que pasan. Por qué? Porque o sistema é brutal, porque cada ano hai eleccións. Entonces, cada ano están preparando xa a seguinte. Están preparando os logos. É dicir, falase moi pouco, penso eu, dos problemas reales, digo, desde as institucións que ten a poboación. Entonces, quizá o que pasa que é difícil de fomentar movimentos sociais que partan da base da xente, e a xente, pois tamén falar con ela de algún xeito contribuir a esclarecer a situación na que se vive, porque ademais a prensa que temos hoxe, os movimentos, os medios de comunicación son absolutamente nefastos, non? Non dan información, que dan é confusión. Onte, no último número de Le Monde Diplomatique, decía que o redactor xefe dos medios de comunicación occidentales é Zelensky. Remato. Empeza tú, sí. Tócame a mí. Un par de ideas. Perderon a capacidade pedagóxica os partidos. Tes razón, de feito. Eu creo que tes moitísima razón en eso. Pero que tamén é que os partidos deixaron de xogar o papel que xogaban nesa idea clásica de partido e de sindicato. Sindicato como instrumento de organización onde un colectivo con realidades similares actúa con unha conciencia colectiva. O sistema matou eso, ou, bueno, podemos decirlo como queiramos, pero eso non existe, eu creo, hoxe en día, ou non existe parcialmente. A conciencia de clase hoxe en día é moito máis difícil de xerar, precisamente por esa disgregación social que tamén xeran os novos postos de traballo existentes, porque o proletariado industrial é unha facción bastante menor das camadas populares, das clases populares, das maiorías sociais, como queiramos chamalas. Eso dificulta esa idea de identidade colectiva e, efectivamente, as ferramentas de organización que tiñan eses colectivos, como xa non se sinten parte do colectivo,
tamén perderon esa capacidade como idea, e me parece un debate de feito super complicado. E leva a unha referencia que tamén facías das institucións, de que as institucións están ao seu e van un pouco á marxe. Eu creo que as institucións, efectivamente, en moitas ocasións non dan respostas ás necesidades da ciudadanía, e o Estado é un instrumento de clase, e non é o ten a clase traballadora no seu poder, ve as institucións están en disputa, e as institucións poden operar en favor de segmentos sociais concretos ou en favor de outros segmentos sociais. Por lo tanto, apostemos por disputar eses espacios, tamén institucionais, non só de hexemonía e demais, porque efectivamente o que nos levaba ao primeiro é a que, claro, nestes momentos, esos chavales de 18 anos que non viviron prosperidade, condicións obxectivas todas, pero as condicións obxectivas probablemente operan, e o comentaba David tamén na súa intervención da palestra anterior, un pouco de a súa aboa e como xa nin siquiera temos unha conexión con algo diferente ao propio sistema, e de feito me parecía unha reflexión interesante, precisamente porque ao final as condicións subxectivas no contexto actual e na capacidade que ten o capital para operar e trasladar a súa posición hexemónica deixa moi pouquiñas ferramentas para romper esa inercia. O poder que ten o capital en termos mediáticos, de comunicación, de imposición de discurso, de acceso ás institucións, probablemente nunca o tivo na historia da humanidade, tampouco na época dos imperios, porque na India non eran capaces de ler os periódicos que mandaban desde Londres. Sin embargo, hoxe en día é máis difícil que existan espacios de desconexión ou que confronten. A mí me parece moi preocupante, me parece un debate que, dende logo, vaise con moito desto, pero me parece un debate moi preocupante en termos, sobre todo, de conciencia colectiva, de maiorías organizándose e recoñecéndose como comuns, que creo que camiñamos cara a un mundo hiperindividualista e que eso dá moitos problemas en termos de organización colectiva, non só económicos, senón tamén de organización social e colectiva. Sí, parece que cada vez, además, vamos máis nese senso, posto que cando empezou todo o tema do teletraballo coa pandemia, que é unha forma de aillar máis tamén aos traballadores e ás persoas, logo o medo despois que ainda persiste a sair á calle ou a xuntarse en espacios pechados con persoas e tal, todo isto, claro, impide bastante crear unha resposta potente frente a todo o que se ven en riba, non? Cada vez, de momento, están tendo máis poder os mecanismos para aillar que a creación que podemos ter de foros de debate de outra índole ou que podemos crear unha conciencia social diferente, non? Por iso, eu penso que, de igual que para a subsistencia hai que empezar por volver o colectivismo á produción na terra, á produción de proximidade, porque eso, pola contaminación, os problemas enerxéticos e pola crise climática que temos en riba, ademais, vai forzar, penso que bastante a situación. Eso vai a forzar máis a produción e a distribución local e as relacións de comunidades máis pequenas, sin descontextualizar do global, non? Que por aí iré un pouco, como diste, hai cousas que van a ter que ser sempre globais, pero ten que haber un cambio radical na sociedade donde o local sosteña, de alguna maneira, conectado con un sistema diferente ao que temos a este neocapitalismo salvaxe que temos agora, donde toda a política está corrompida, donde todo está casi imposible, con un cambio social moi grande a todos os niveis, se poderán ir artellando, formas de relación, de redistribución da riqueza, de supervivencia de alguna maneira, porque senón o que estamos abocados é a que este mundo se vai patas arriba en pouco tempo. E iso que a xente está bastante, salvo aqueles pequenos foros que poden estar máis ou menos concienciados, a maioría da xente está no plan da huída,
non? Bueno, mellor o fútbol, mellor o ter algo de diñeiro para comprar 4 trapos baratos, co que contamina o de roupa no planeta, ademais, ou facer un botellón, non? Toda esta cuestión que, ao meu humilde entender, require un replantexamento das bases sociais completo. Con permiso, que me informan que as dúas temos que sair daqui en punto. Entón, non sei se dá tempo, o David tiña unha última intervención, sei se ia das condensado. Dúas preguntas moi concretas, pero igual necesitas tempo para desenvolvelas. Unha, que opinas de ideas tipo tarifa eléctrica galega, na medida en que aborda desde un punto de vista epidérmico, como tú ben sinalaches, porque hai unha economía, unha enerxía primaria e outra secundaria, pero bueno, é unha solución, digamos, de xestión do existente, que a mí non me parece baladí polo que comentas, porque eu creo que na cuestión do capitalismo nacional é a extrema dereita quen está xogando ese mundo que ven, e a esquerda está entre o micro e a falta de alternativas, non? Eso por un lado. E por outro, se dá tempo, por outro lado, a cuestión da legislación dos parques eólicos. Eu teño entendido que no Estado español hai algún tipo de trabas para que a enerxía eólica se poida xestionar, digamos, a nivel de unha granxa que teña a súa torre eólica, ou a nivel de que un concello poida, non sei se beneficiarse, pero directamente, non como de forma subsidiaria. Teño entendido que hai algún tipo de traba e que en Portugal, en cambio, é un pouco máis laxo a ese nivel, que as freguesías poden ter algún tipo de acceso á xestión de parques eólicos. Non sei se podías comentar algo deso, pero igual non dá tempo, o sea, non pasa nada. Sí, non dá tempo, entón non. Sobre a tarifa eléctrica galega, moi rápido, eu son un enorme defensor da tarifa eléctrica galega. A tarifa eléctrica galega non vai solucionar isto, pero, e non vou entrar tampouco na importancia dunha proposta así en termos de discurso político, que tamén creo que ti vas un poquinho por aí no que querías decir, pero en termos, unha vez máis, economicistas, a tarifa eléctrica galega é unha incrible ferramenta en termos de competitividade para a economía galega. Xa non en termos de, pois queremos que os galegos e as galegas podan encender a calefacción no inverno porque hai frío, que evidentemente, pero xa non é o factor de que a electricidade sexa máis barata, sino, como nós producimos electricidade, podemos tela máis barata que outros, que en termos de competitividade, e para ben ou para mal, inseridos no sistema capitalista actual e como proposta política para mañá, implica un factor de atracción e posible desenvolvemento económico e seguro de xeración de emprego no territorio, con moitos matices ligados sobre todo á cuestión de recursos, sendo conscientes de que a tarifa eléctrica galega hasta incluso pode que agrave todo o que comentamos aquí, porque efectivamente, como seremos máis competitivos, igual se nos chantan máis empresas, pero é un debate. Entón, a min a priori, como idea inicial, firme defensor, porque non considero que unhas tarifas máis elevadas, se sube o precio da electricidade consumimos menos, nos estamos pasando o juego de salvar o planeta, pero claro, estamos facendo que haxa xente de baixos recursos que non pode acceder á electricidade, non nos gusta. Polo tanto, aquí o que me parece importante é o elemento de redistribución, e a redistribución eu creo que non se fai vía precios en bens básicos como a electricidade, faise vía impostos. Polo tanto, xogaría en dous ámbitos, non? Polo tanto, favorable a tarifa sin dúbida, pero non é, a tarifa eléctrica galega resolveu os problemas. Desde logo, enerxéticos non resolveu ningún, económicos ten impacto. E despois, co tema que comentabas, habería que miralo en concreto, igual estabas pensando no imposto ao sol e demais, por exemplo, o sector público sí que ten acceso a poder desenvolver parques, tería que ter unha empresa do propio concello, etc., pero pode facelo. Allariz é un bo exemplo, que ten unha central de biomasa que depende do concello, independentemente de que a regulación sexa máis simple ou máis complexa, pero digamos que é existente. Outra cousa é que sexa facilitadora, pero sí que é existente. Moitas gracias a todos estes vos e aos conferenciantes por darnos esta lección. Obrigado. Reanudaremos ás 4.